A celebración de Noitevella rematou en traxedia en Suiza. Nun local ateigado, frecuentado maioritariamente por xente nova, declarouse un incendio moi virulento que arrasou o bar situado nunha estación de esquí. De momento non se concretou o número exacto de vítimas mortais. As autoridades suizas falan de decenas de falecidos e un cento de feridos graves, aínda que os medios locais elevan a cifra de mortos aos 40. Non consta de momento que haxa españois. Nesta coñecida estación de esquí de Crans-Montana, ao sur do país, máis dun cento de persoas asistían á festa de Noitevella no seu bar. Arredor da 1:30 da noite declarábase un incendio e rexistrábanse varias explosións. O bar estaba nun subsolo e accedíase por unha escaleira, o que fixo difícil que as vítimas lograran escapar. Os medios locais comezaron a falar de que podía haber ata 40 mortos, tamén o Ministerio de Asuntos Exteriores italiano, pero as autoridades suizas non dan cifras. Centaines de blessés, la plupart grièvement, et malheureusement plusieurs dizaines de personnes sont présumées décédées. Ata o lugar desprazáronse 10 helicópteros, 40 ambulancias e 150 profesionais sanitarios. Os feridos máis graves foron trasladados a hospitais de Zurich e Xenebra. As autoridades xa confirmaron que as vítimas son de diferentes nacionalidades. De momento non hai constancia de ningunha española. Esta residente na zona conta que leva horas intentando localizar sen éxito unha muller que estaba nesa festa. Mentres os equipos forenses traballan na identificación das vítimas, que segundo a policía será longa, a procuradora xeral do Cantón de Balea aseguraba que a investigación ainda está aberta para determinar a orixe do lume, pero que xa se descarta un acto terrorista. A principal hipótese que barallan os investigadores é que foi un accidente provocado por pirotecnia. As autoridades cancelaran os fogos artificiais para esta Noitevella debido á situación de seca e ausencia de neve. A pirotecnia está tamén detrás doutro suceso tráxico rexistrado en Europa durante esta Noitevella. En Alemanha, 2 adolescentes de 18 anos faleceron nas súas vivendas ao manipular artefactos pirotécnicos sen control. Segundo as primeiras informacións, os dous sufriron lesións mortais no rostro. No país é habitual o uso de pirotecnia para celebrar a chegada do Ano Novo, un costume que cada ano xera polémica polos riscos que entraña. Nuns minutos actualizaremos toda a información da traxedia desta Noitevella en Suiza e recabaremos o testemunho tamén de galegos que viven moi pretiño do lugar onde se produciu este tráxico accidente. Cambiamos de ano e notase no peto. Se temos que mercar unha vivenda, todo apunta a que os prezos van seguir subindo despois xa dun 2025 no que se incrementaban un 13%. Dende hoxe pagamos máis tamén por falar por teléfono ou por navegar por internet. E viaxar sairanos máis caro. Está por ver que ocorre en concreto co tren, pero Renfe xa advertiu de que podería subir moitos prezos se ten que aumentar as indemnizacións cando hai atrasos. Os billetes de avión, iso xa o sabemos, serán máis caros e tamén as autoestradas estatais. A AP9 levanta a barreira é case un 5% máis caro. Cintia. Así, as peaxes das autoestradas galegas volven a encarecer os seus prezos entre un 3,6% no caso da AP53 e un 4,7% no caso da AP9. Por exemplo, facer un tramo entre Coruña e Vigo xa costa 21,40 euros e facer un tramo completo entre Ferrol e Tui xa costa 28,15 euros. Esta suba débese, entre outras razóns, a que os usuarios deben pagar unha compensación á concesionaria Audasa por esa ampliación da Ponte de Rande e tamén da circunvalación con Santiago. Polo momento non sabemos se a concesionaria aplicará o redondeo, o que sí que sabemos é que a G55 e a G57 manterá os mesmos prezos que 2025. Soben as peaxes e aínda que os carburantes remataron o ano con lixeiras baixadas, a aplicación de novos impostos como do diésel non augura nada bo para este 2026 no que movernos e non só por estrada vai nos sair máis caro. Aena sóbelles as tarifas ás compañías aéreas e estas xa avanzaron que repercutirán no prezo dos billetes. O mesmo vai facer Renfe se lle obrigan a indemnizar por retrasos. Está claro que en 2026 para comunicarnos imos ter que rascar no peito.
porque tamén soben as tarifas da telefonía e de internet. As tres grandes compañías xa llo notificaron aos seus clientes a finais do ano pasado. Xustifican a suba por un incremento dos custes e será en torno ao 4%. Xa o notaremos na factura do mes de xaneiro. E non queda aí a cousa, o prezo da cesta da compra subiu nos últimos anos un 22%. Algúns produtos como os ovos subiron por riba do 30%. Así que, con algunha reserva, todo indica que cada vez que vayamos ao supermercado imos gastar algo máis que no pasado. Hai que miralo moito. E se falamos de vivenda, a suba non parece ter fin. Os especialistas do sector avanzan co prezo tanto da venda como do alugueiro non ten freo. Cando menos, semella que a luz pode manterse estable porque soben os custes fixos, pero aventúrase unha baixada dos custes da electricidade. E para evitar sustos non desexados este mes vai haber cambios nos créditos ao consumo ou créditos rápidos. Vanse limitar os xuros máximos e non se van poder asinar de xeito inmediato. Como corre coas hipotecas, van ter que pasar 24 horas de reflexión. Pues que entre una oferta vinculante y la aceptación pasen un mínimo de 24 horas, por ejemplo, de tal forma que nos dé tiempo, ¿no? En este caso, a interiorizar una decisión tan importante como la que estaríamos tomando. Y luego, otro elemento esencial que es efectivamente ser capaces de poner un tope, unos límites a los costes de este tipo de productos. E máis cambios aos que temos que estar atentos hoxe. Xa estamos obrigados a levar no coche a baliza V16 para sinalizar se temos algún percance na estrada. Ollo, porque a multa, se non a levamos, é dun mínimo de 80 euros. Manuel. Este é un dos modelos de baliza V16 homologados que é obrigatorio levar dende hoxe nos vehículos. Consultamos os primeiros condutores de 2026 se xa a teñen. A resposta maioritaria é que sí, pero non todos teñen moi claro como funciona. Que lles quedaba hoxe nesta estación de servizo de Pontevea despois de que os compradores de última hora arrasaran onte coas existencias. Sí, efectivamente, de 3 en 3, de 4 en 4 e así. Esta semana véndense como churros, porque claro, a xente esperou hasta a última hora, hasta o último momento, e claro, paso que paso. De feito, esta é a última que queda, a día de hoxe. A baliza V16 é obrigatoria dende hoxe 1 de xaneiro para sinalizar averías e accidentes na estrada. Debe estar homologada pola Dirección Xeral de Tráfico e non levala pode supoñer unha sanción de 80 euros. Xa vemos que ten cando a comprou. Haberá un mes xa. O sea, que prevenirse antes de que chova. Porque máis ou menos xa sabe como funciona, explicáronlle. Mais ou menos. Xa está desactivada e xa está desempaquetada. Xa vemos que ten a baliza. Comprou hai moito? Non, xa me viña co coche. Ah, xa lle viña co coche? Viñame xa co coche, con tempo antes. Homologada? Sí. Polo que eu entendo, sí, venme co coche, entonces eu entendo que sí. Non o comprobei, evidentemente, pero en principio eu entendo que debería estar homologada. Outros mercárona, pero a súa entrada en vigor aínda os pillou por sorpresa. Ten vostede xa a baliza V16? Teño, así. Contenos cando a comprou? Comprei hai 15 días na estrada. Sí. E leva no coche? Pois non, quedoume na casa, pero tan pronto chego vou na poñer. Agora xa me acorda. Canta a súa eficacia e opinións para todos os gustos. Eu penso que non será moi útil, pero inútil tampouco, se sempre prevenirse a ter algo de... como quen di, de ter algo de máis que non de menos. Está claro que os triángulos son... pode ser un risco ter que sair a poñer os triángulos fora, pero entendo que o da baliza tamén é outra cousiña máis que seguro que dentro de nada nos van a poñer outra cousa en riba para poñer a maiores. Xa non triángulos, baliza, vai a saber o que inventan para nos poñer encima. Dende a Dirección Xeral de Tráfico indicaron que as primeiras campañas de control serán informativas para que todos os condutores as incorporen nas próximas semanas.
E os que queiran viaxar en tren a Portugal dende hoxe poden collelo dende dúas novas estacións, Redondela e o Porriño. O tren Celta, a única liña internacional que ten Renfe con Portugal, introduce estas paradas intermedias entre Vigo e o Porto nas dúas frecuencias por sentido que hai cada día. Tamén está previsto que pare en Tui, pero de momento non é posible polas obras. A idea é sacarlle máis partido ao tren Celta que non é quen de competir cos buses. E este ano 2026 vai haber 14 festivos, 12 estatais e outros 2 que escollen os concellos. Dos 12 estatais hai 3 que pode escoller a comunidade autónoma. Pois en Galicia eses 3 festivos son o 19 de marzo, o 24 de xuño e o 24 de xullo, o Día Nacional de Galicia, que ademais é un sábado. Claro que me acuerdo de la peseta, fue en el 2000, ¿no? A mí colliume xa pequena. Estamos bien así. Avanzamos absolutamente en todo. Yo ya pienso en euros. Ya he dejado de pensar en pesetas, pero desde hace poco, ¿eh? Sería bastante rollo, porque a ver, fun a Londres e para cambiar as libras tens que facer moito cálculo aí rápido mental. Cústanos imaginar volver á peseta ou a ter que pasar fronteiras con pasaporte dentro de Europa. E é que xa pasaron 4 décadas dende que España entrou na Unión, o 1 de xaneiro de 1986. Para os galegos foi un camiño non sempre doado, pero que, mirando atrás, a maioría cree que mereceu a pena. ¡Feliz Ano Novo! A galega apenas tiña 6 meses de vida e era a primeira vez que facía unha gala de Aninovo. Felicitábanos o ano daquela presidente da Xunta, Xerardo Fernández Albor. O Porvir está da nosa banda. O Porvir tiña nome propio, Comunidade Económica Europea. España entraba de cheo o 1 de xaneiro do 86 coa esperanza de enterrar definitivamente un pasado escuro. El futuro será nuestro si tenemos fe en la unidad. Tras a euforia, tocou ler a letra pequena. Tan só un ano despois, os tractores botábanse ás cidades. Se ha hecho un esfuerzo de ajuste. A PAC ditou unha reconversión profunda do agro galego. Pódennos facer unha fábrica e meternos a todos nela, porque o campo que veñan traballar eles. E o mesmo pasou coa pesca. Non están solamente gallegos e vascos, E se por un lado se recortaba, polo outro recibíase. Nestes 40 anos España modernizouse con máis de 185.000 millóns de euros de fondos europeos. A economía abriuse ao mercado común e o Tratado de Maastricht levantou as fronteiras. La moneda europea se denominará euro. E anunciaron o euro. Deronnos uns anos para facernos a idea. Hai a mí moi mal. Así o noso país perde toda a súa identidade. Pero non foi para tanto cando chegou no 2002. Renden menos, pero ímonos arreglando como son. Hoxe xa ninguén imagina ter que cambiar de moeda nin tantos outros xestos que coa unión conseguimos superar. E o que vivimos en España no 2002 vive hoxe en Bulgaria, que dende medianoite cambiou a moeda nacional, a leva, polo euro. Con esta incorporación somos xa 21 países con moeda común europea. Ademais, dende hoxe, Chipre asume a presidencia do Consello da Unión Europea. No segundo semestre do ano tocará o turno a Irlanda. Este 2026 é un ano electoral en España. Votase en varias comunidades, en Aragón, Andalucía e Castela e León. Os socios do goberno de Pedro Sánchez tampouco descartan que o presidente acabe finalmente adiantando as eleccións xerais ante a falta de apoios no Congreso. Arranca o ano e os presupostos xerais do 23 prorróganse por terceira vez mentres o goberno traballa nunhas contas novas. Estamos siendo capaces de desarrollar nuestra agenda de inversiones y de reformas en este contexto de prórroga presupuestaria. Esto no quita a que vayamos, por supuesto, a hacer el esfuerzo. Esforzaránse, di, en levar un proxecto ao Congreso, pero ali van o ter difícil, porque Junts retirou o apoio e o resto de socios tamén está descontento. Vamos tarde e la paciencia se agota. Fronte ao Goberno Central, o presidente popular de Andalucía saca peito. Aquí aprobamos los presupuestos todos los años. E presume de estabilidade. Aquí no es necesario adelantar las elecciones. Tocan en xuño e en Castela e León votarán en marzo. Nos exigirá a todos altura de miras, serenidad
Si as adiantou o presidente de Aragón pro 8 de febreiro. Llega un 2026 cargado de ilusión, prosperidad. Xa votaron en Extremadura, onde a presidenta en funcións tenta agora conseguir o apoio de Vox para a súa investidura. Lanzoulle unha picada na súa mensaxe de fin de ano. En estas fechas pido que nos detengamos en lo que nos une y apartemos lo que nos diferencia. Tamén houbo indirectas na mensaxe do presidente socialista de Castela-A Mancha. No les sigan el juego a los que buscan el enfrentamiento para esconder sus miserias. Hai quen ve nestas palabras unha crítica ao líder do seu partido, a Pedro Sánchez. Un deseo. Les deseo lo mejor en lo personal. O ano comeza aquí na cidade de Lugo cunha nova liorta ás portas dun coñecido local ubicado aquí nesta rúa Tui. Durante esa pelexa, un mozo tivo que ser trasladado ao hospital ao bater a súa cabeza contra un escaparate que quedou totalmente esnaquizado. Nuns minutos neste telexornal vemos todos os detalles. Seguimos atentos á explosión na estación de esquí dos Alpes suizos desta madrugada. É unha zona a 2 horas de Xenebra e de Berna. Ali viven moitos galegos que, lóxicamente, están moi preocupados porque aínda non se sabe con exactitude nin o número de vítimas mortais nin a súa procedencia. Había centos de persoas nesa celebración navideña e o número de falecidos podería superar, Sabela, o 100. Sí, Marta, e ademais serían de nacionalidades moi diversas, porque hai moitos estranxeiros que acoden a esta turística estación de esquí que está situada nos Alpes suizos, máis agora, ademais, no Nadal, tempo de vacacións e ademais temporada moi importante de esquí. Crans-Montana está, acabas de dicilo, un par de horas de Berna, un par de horas de Zúrich, pero tamén a mesma distancia prácticamente de Turín ou de Milán. Contan algunhas testemunhas aló que podería haber bastantes italianos entre as víctimas. É máis que probable que así sexa, pero de momento é certo que o que percibimos é que as autoridades están evitando especular sobre a nacionalidade das víctimas. Había centos de persoas nesa festa, moi probablemente moitos deles mozos e mozas, porque era unha celebración especialmente pensada para a mocidade. Ademais, na contorna desa estación dos Alpes suizos viven preto de 100 de galegos. Localizamos unha familia que vive aló, a uns metros literalmente de onde se produciu esta explosión e este incendio. Falamos con eles, sentimos, entre outras cousas, lóxicamente a súa preocupación. Contan que as chamadas entre amigos, compañeiros, familiares, coñecidos e veciños nestas últimas horas aló están sendo constantes porque non saben realmente quen podería estar participando nesa celebración. Agora imos escoitar o relato que nos contou Juan González. Ele de Ponteceso, pero leva xa moitos anos vivindo ali, dicimos, a moi poucos metros desa estación de esquí dos Alpes suizos onde se producía esta explosión, este posterior incendio, e onde estamos moi atentos ao número de víctimas mortais e de feridos graves que aumenta e vai aumentar seguro ao longo destas horas. Salíamos de cenar e chegamos a un punto que non nos deixaban subir para arriba e vimos un coche de policía e pensamos que era unha persona que nos facía un control de alcohol ou algo así. Despois toda a noite moitos helicópteros, unha cousa ou outra, e pola mañán, cando abrín o periódico suizo do Ale, foi onde me encontrei con todo eso. E de verdad que estou en estado de choque. Dos íntimos conocidos non hai nadie, porque chamei a todos ou chamaronme. E despois, claro, despois non sabemos. Hai moitos que traballan nos locales ao lado, a cando acaban de traballar van tomar sempre ali algo. É o que me pon a mí nervioso. Pero mortos hai moitos, hai moitos, máis do que din. Son horas de moita incerteza. Tamén comezou de forma tráxica o ano na Rioxa e en Tarragona, con 2 parricidios. En El Vendrell detiveron un home de 37 anos pola morte da súa nai e na localidade rioxana de Fuenmaior un mozo de 19 anos que supostamente matou a seu pai. Unha forte discusión familiar rematou en traxedia en Fuenmaior, na Rioxa. As primeiras pesquisas da Garda Civil apuntan a que detrás do asasinato dun home de 54 anos do que está acusado un fillo seu de 19, podería haber unha situación previa de violencia machista. Cos detalles pouco claros arestora, a investigación apunta que o rapaz tería agredido ao seu pai para evitar que maltratara a nai. Parece ser que o presunto autor do crime, xa detido, atacou a vítima cun coitelo. En El Vendrell e en Tarragona tamén prenderon un home de 37 anos no seu domicilio e está acusado de matar a súa nai, que tiña 77. A Policía Autonómica Catalá investiga os feitos como un posible caso de violencia doméstica.
No ano que rematou, 2025, 46 mulleres foron asasinadas polas parellas ou exparellas. É a cifra máis baixa dende que hai estatísticas. Tamén foron vítimas mortais da violencia machista 3 menores. Outros 35 nenos quedaron órfos. O GPS está detrás do accidente que sufriu un camión con mercadorías perigosas que acabou emborcado nunha gavia nas Somozas. Un guindastre conseguiu colocalo de novo na pista, pero agardarán a mañá para trasladar a carga noutro camión máis pequeno. O camión viña de Lleida con destino á planta de residuos industriais das Somozas. Xusto na última rotonda, a uns centos de metros do seu destino, o GPS desviouno por unha pista estreita, por onde incluso un turismo ten que ir continuo. O chofer guiou máis de 2 kilómetros, pero nunha curva pechada subiu o arro e parte do terreo cedeu, así que quedou medio emborcado. O condutor, que pasou a noite vella no camión, resultou ileso. O tráiler volve estar pousado na pista, pero por precaución van esperar a mañá para trasladar a carga a outro camión máis pequeno. Son 24 depósitos de residuos de fábricas madrileñas e catalás. Ao iren ben estivadas e aseguradas, case nin se moveron ao emborcar o remolque, pero aínda así, onte activouse o plan especial anticontaminación, polo risco de que algún dos depósitos vertese e acabase nos regatos da zona. Os bombeiros e a Garda Civil acordoaron un radio de 400 metros por medo a posibles vapores ou verteduras. Os bombeiros e os equipos de medio ambiente detectaron un derrame de algunha sustancia, aínda que cualifican como pequeno e controlado. O Concello das Somozas ten a pista pechada á circulación, sen consecuencias, xa que é moi pouco transitada e non hai vivendas na zona. Este ano amenceu cunha liorta brutal en Lugo, ás portas dun pub xa moi conflitivo. Un mozo acabou no hospital despois de romper un escaparate coa cabeza dun empurrón. Alejandro, foi nesa rúa na que te atopas. Sí, efectivamente, os feitos aconteceron contra as 10 da mañá nas portas dese local moi coñecido ubicado aquí nesta Rúa Tui, que a esta hora permanece aínda aberto e con algo de tensión no ambiente. Durante esa liorta, un mozo empurra a outro que remata golpeando coa cabeza contra o cristal dun negocio que está a carón. Como resultado, ese escaparate queda totalmente esnaquizado. Ata aquí desplazáronse varias patrullas da Policía Local, da Policía Nacional e a víctima tivo que ser trasladada ao Hospital de Lugo. Un novo suceso nas inmediacións deste after moi problemático e os veciños din estar fartos. Por fortuna, os incidentes como o de Lugo foron anecdóticos nesta noite de troula en Galicia. Iso sí, a festa rematou ben tarde para centos de mozos. Esta madrugada vimos moitos deles ataviados coas mellores galas e facendo cola para almorzar ou para coller un taxi de volta xa a casa. Como manda a tradición, esta mañá visitamos a Feira de Betanzos e preguntamos como foi a noite? Mira, fomos a bailar, fomos a beber, fomos a tomar os churros, este xa é a última parada. Copichuelas, bailoteo, e iso era rematar como mellor se pode en Betanzos. Hai que andar un pouquiño de tranquileo que tamén fai falta. Nós estivemos na casa hasta as 6 da mañán, con toda a familia. A razón de vir aquí teñen a clara. Porque todos os anos hai que vir a Betanzos á feira, comprar unhas zapatillas, un chocolate con churros e logo un pulpiño. As zapatillas son o produto estrela, o máis desexado despois dunha boa noite de troula. Claro, toca vir á feira, hai que comprar as zapatillas como sempre. Ademais, sempre traen zapatillas chulas. Entón estamos aquí catando a ver cal é a millor. O sea, para mí non é fin de ano se non vimos á feira, polo menos se pasamos a mirar se hai zapatillas que gustan ou un pijama así chulo. De feito, hai quen as renova todos os anos. Eu todos os anos, o día 1 de xaneiro, renovo as zapatillas. Ahora, mira, levo unhas ben bonitas, con unhas orelliñas de can, bueno, preciosas, comodísimas, e para acabar a noite é o mellor que hai. Eu viño por as zapatillas. Eu non merquei as zapatillas porque non me chegan os cartos, porque xa os gastei antes. Despois de todo isto, o plan está claro. A noite foise alargando. É que non se gustou, que gusto da velos. Agora xa pa a cama. Xa toca, sí. Os churros xa están aquí. Teño sobras, vou pa casa. A tradición manda comezar o ano novo precisamente con ese chocolate con churros. E para iso, nada mellor que poñerse na man dun mestre chocolateiro que acumule moitos trienios de experiencia. Un dos mellores, o compostelán Agustín Ares, a só 10 días de xubilarse de pechar o bar Paradiso de Santiago, quixo empezar o ano traballando para servir centos de chocolates. Mónica.
Pois aquí estamos nesta casa fundada no 1976, pero que Agustín rexenta desde o ano 91, desde hai 34 anos. Hoxe é unha xornada moi especial porque a esta última chocolatada de Aninovo asisten moitos clientes habituais, pero tamén moitos turistas e peregrinos que descobren con asombro a beleza da decoración e a calidez deste local que pecha definitivamente as súas portas o vindeiro 11 de xaneiro. De momento estou aquí. Agustín serve hoxe os últimos chocolates do Paradiso. No ano fanse 1.500 kilos de chocolate. Churros 2,5 toneladas. O actual propietario tomou a remuda no 91 e xubilase agora despois de 34 anos con moitas lembranzas. A historia da cafetería é un señor que estuvo en Cuba, colleu Aventura Cores, que era un decorador moi bon que había aquí en Santiago, pois fixeron esta maravilla, e era Valverde, tomaba aquí café. E xusto por iso, por lealdade á memoria dos clientes, da cidade, do seu propio traballo, o que lle gustaría é un traspaso que mantivese as esencias do local. Molto simpatico anche il proprietario, carino anche il ragazzo. Un locale bonito e antiguo. Esto era un oasis prácticamente aquí en Santiago, por eso nos gustaba venir aquí, siempre que veníamos a tomar el chocolate con churros. Muy bonito, la verdad. Impresiona mucho a la hora de entrar. Foi un negocio familiar, porque estuvemos nós, o fillo tamén estuvo con nós. De momento, o 11 de xaneiro pecha, pero Agustín non perde a esperanza de que o legado se manteña. E despois do chocolate, moitos tiraron de taxi para volver á casa. Esta foi unha noite de moito traballo para os condutores que por momentos tiveron dificultades para atender a demanda. As últimas foron horas de moito traballo para os taxistas. Sí, como todos os anos, hai moito traballo, foi unha noite tranquila, todo ben. Precisamente é unha hora a punta, entonces pois estamos a tope. É un día de moito traballo. Sí, normalmente sí. Aínda así, unha das imaxes do día foi a de usuarios agardando nas paradas desesperados por conseguir un taxi. Hai 40 minutos tranquilamente, sí. Nada, chamamos a radio de taxi e todo, pero non é efectivo, estamos aquí esperando e non hai forma. Non, vi un taxi pasar e dije, vale, pasan cada pouco. Unha hora llevo aquí. Os taxis non chegaban ás paradas porque ían dun servizo a outro, de xeito especial a primeira hora da mañá, cando as festas de fin de ano se remataran. Claro, son horas puntuales, cando cierran as discotecas, todos queren ir. Eso. Estamos aquí traballando moita xente e facemos o mellor posible. A xente sai ás mesmas horas, entón, aunque ainda que haxa 1000 taxis, non é andar feito. Hai coches activos, pero hai moita xente tamén. Bueno, nos traballamos sobre o ritmo, non vamos a correr máis do que debemos tampouco. Conseguir taxi foi para moitos motivo de celebración. Por fin, despois de 4 horas, nos vamos. Aínda que co cansanzo no corpo, despois dunha longa noite, mellor agardar un taxi e comezar o ano con seguridade na condución. Seguro que esta noite houbo moitos brindes, pero o certo é que o consumo de alcohol vai a menos. As vendas caeron sobre todo polo cambio de hábitos da xente máis nova. En 2025, a industria de bebidas alcohólicas viu como os seus ingresos baixaban máis dun 8%. O sector encadea 3 anos consecutivos á baixa. Eu non consumo cerveza diario, nin vino durante as comidas, nin nada, pero pola noite eu penso que seguimos consumindo a mesma cantidad de alcohol que fai anos. Pois a industria dos espirituosos non opina o mesmo, fai números e non lle saen as contas. As vendas baixaron un 8% no 2025, descende o consumo de alcohol e as grandes marcas reaccionan con versións de baixa gradación ou directamente sen alcohol. A mocidade de hoxe en día xa non bebe o mesmo que a xeración de seus pais. Estamos máis concienciados cun estilo de vida saudable. Nos gusta máis el gimnasio, hoy en día mucha gente cuida su alimentación, sale a correr. Sí que ahora está más concienciada en que es un tema que puede ser perjudicial a la larga. No tiene ninguna ventaja, yo creo que eso al fin y al cabo te vas dando cuenta, pasan los años, te afecta más, supongo que la primera vez a lo mejor pues por probar cosas, no sé.
Hai 3 décadas, un 75% dos estudantes de entre 14 e 18 anos recoñecía que se emborrachara algunha vez nos últimos 30 días. Agora ese porcentaxe é do 51%. Algúns nin recordan cando foi a última. Pues fue hace tiempo, hace más de un año. La recuerdo, pero ya tengo que hacer memoria. A verdade que non sei, supoño que en festas en verán ou algo así. Pueden coller unha, pois eso, principios de curso, así, pero non tanto como fai anos que contaban historias nos países así. 2025, por certo, acabou de novo con cifras récord no Camiño de Santiago. Por primeira vez superouse o 500.000 de peregrinos e esta mesma mañá chegaban a Compostela os primeiros deste 2026. Unha das principais imaxes do Ano Novo en Santiago é a chegada ao Obradoiro dos primeiros peregrinos do ano. Procedentes de diversos puntos da península, pero tamén de rexións máis afastadas de Galicia, foron moitos os que decidiron facer o camiño este inverno, en grupo, en parella ou por conta propia. Somos de Guimarães, Portugal, e decidimos fazer a nossa passagem de ano este ano aqui em Santiago de Compostela. Vengo de León y empecé el camino en Ponferrada. Y son las segundas navidades que repito porque es muy bonito el camino en Navidad. Sexa de xeito planeado ou por casualidade, chegar a Santiago no primeiro día do ano implica pasar a noite vella fora da casa e, para moitos, lonxe da familia e dos amigos. É, por exemplo, o caso de Xon. Conta que pasou o cambio de ano acompañado doutros viaxeiros que coñeceu ao longo da súa peregrinaxe, aínda que con conexión a casa por vía telefónica. Pola contra, para outros peregrinos, o camiño foi a forma de continuar cunha tradición ou aproveitar as vacacións para moverse. Todos los años hacíamos como pasar en distintas ciudades el fin de año y tal, y se nos ocurrió, ya que este año ha sido el más importante para nosotros, sí. Nos quedaban unos días de vacaciones y teníamos alguna ilusión de terminar o año caminhando. Coa chegada destes primeiros peregrinos arranca a conta do novo ano, que sucede un 2025 de récord no que pasaron polo Obradoiro máis de 500.000 de visitantes. Unha tradición non escrita de cada 1 de xaneiro ten como escenario as augas de Riazor na Coruña. É o primeiro baño do ano. O frío non amedrentou os bañistas que lle deron a benvida a 2026 activándose no Atlántico. Nun mesmo marco, a praia de Riazor, dúas escenas que recollen senllas maneiras ben distintas de darlle a benvida ao 2026. Uns alargando a festa e outros activando o corpo co primeiro baño do ano, costumes que se converten en tradición. Despois de correr a San Silvestre ontre aquí na Coruña, cada un vai para a súa casa, cenamos e tal, e o día seguinte pois quedamos para inaugurar o ano da forma que máis nos gusta, que correndo pola Coruña uns 5 kilómetros e finalmente bañándonos aquí nas Esclavas. Todo el año estamos nadando. Y entonces el 25 y el 1 venimos siempre a celebrar la Navidad y el Nuevo Año. O termómetro marcaba 8 graus ás 10 da mañá na Coruña e a auga só alcanzaba os 13. Este é un día dos máis fríos que tivemos esta hora. Hoxe un pouco máis fría que estes días, pero non estamos acostumbrados. O frío sacódeno con sentido do humor. ¡Escándalo! Esquecen o frío en pro dos beneficios terapéuticos desta práctica. Tes frío, pero bueno, vamos a empezar o ano con enerxía, así non hai dor. Moi recomendable, moi sano. Te reactiva el cuerpo, te da mucha energía. Esto es salud y después el agua del mar pues tiene más de 80 minerales beneficiosos para el sistema inmunitario, circulatorio, respiratorio. Entre os que celebraron o cambio de ano precisamente con exercicio estivo Marta Ortega, a presidenta de Inditex, que correu na San Silvestre da Coruña. Fixo o percorrido nunha hora e entrou na meta canda unha curmá e o seu home, Carlos Torreta. Para ela xa é case unha tradición. Participa nesta carreira sempre que pasa o fin de ano na Coruña. A primeira bebé de 2026 de España é galega, ourensá. Naceu ás 12 en punto no Hospital de Ourense, iso sí, empatou con outros 3 meniños que naceron tamén coas badaladas noutras comunidades. A nosa, a galega, é Coral, de Allariz. Pesou 2 kilos 900 gramos. É Coral con Decid. Cando estaban soando as 12 badaladas que marcan o Ano Novo, veu a vida. Xusto ás 12 en punto. 0000. Contentísimos. Toda a familia super contenta.
A nai, Irian Reaciz, saía de contas o 15 de xaneiro. A bebé adiantouse 2 semanas. Adiantouse para salir en fin de ano. Xa me imagino que cando teña 18 ou 19 anos, celebrará o fin de ano e o cumpleaños, todo xunto. Sorprendidos. Non sabíamos que iba a ser tan famosa xa recién nacida. A primeira pequechiña nada en Galicia este 2026 pesou 2,900 kg e mediu 47 centímetros. E nace en Ourense, a provincia con menos meniños en a que por cada nacemento hai máis de 3 defuncións, o que supón maior ledicia tamén para o persoal sanitario. Sí, é unha alegría porque Ourense a población xa sabedes que está disminuindo e gracias a estas pequenas cousiñas incentiva xa que Ourense poida avanzar un poquinho en natalidade. Filla e nai atópanse moi ben, o parto foi sen complicacións e rápido. Pillounos preparando a cea de Noitevella. Va preparar os canapés, rompeu augas e dixme, vamos, eu xa. Maravilla, cuestión de unhas horiñas, é genial. Desexando están os tres irse para casa e presentarlle a filla que teñen de 4 anos a nova membro da familia, Coral. O Papa avisa na súa primeira misa do ano que o mundo se salva con perdón e entendemento, acollendo a todos os seres humanos. León XIV recorreu a Santo Agustín para falar de amor e rexeitar as guerras que sacoden o planeta. Javier Romero. Sí, pois a mensaxe do Papa León para este 2026 foi unha chamada a renovar o compromiso coa paz que non se atopa nas armas, dixo o pontífice, senón que se atopa no diálogo, no perdón e no amor xeneroso. Ademais, pediu xestos concretos de fraternidade e xustiza a todos os niveis, parar a violencia e facer obras de misericordia e perdón. Dixo que hai que construir un 2026 no que con pequenas accións de reconciliación e solidaridade se poida facer visible a paz entre todas as nacións e nas familias feridas pola guerra. Incominciamo da oggi a costruire un anno di pace, disarmando i nostri cuori e astenendoci da ogni violenza. Se onte era día de facer balance, hoxe toca repensar que cousas queremos conseguir ou cambiar, e é que, malia que normalmente duran pouco, o certo é que case todos seguimos facéndonos propósitos de aninovo. Mercedes. Arrancou 2026 e con el comezamos a poñernos propósitos de aninovo. Hainos máis exixentes e máis sinxelos, a maioría relacionados coa saúde, como facer máis deporte ou baixar de peso. Tamén relacionados cos cartos, como intentar aforrar, ou con temas dixitais como usar menos o móvil. Pero a maioría deles non conseguimos cumprilos. Din os expertos que fracasamos nos propósitos de aninovo porque non coinciden co verdadeiro obxectivo da felicidade, tamén porque eliximos propósitos difíciles de acadar a curto prazo. Cada vez me cuesta más hacerlo de los propósitos. Primero, cuando de más joven sí te haces propósitos para que el año nuevo sea mejor, etcétera, etcétera. Ya conforme pasa el tiempo, como que menos, la verdad. O día 1 de xaneiro podería chamarse tamén o día dos propósitos porque quen máis que menos busca neste día metas para conseguir unha versión mellorada da súa propia existencia. Sempre escribo 31, escribo unha lista de propósitos para ano novo. Siempre, solo hace uno, lo que pasa é que van a durar 2 días. E que é o que buscamos? Y, por exemplo, sacar buenas notas. Mira, yo dejar tabaco, por lo pronto. Este año, por ejemplo, me estoy proponiendo pues llevar una dieta más o menos sana, digamos. O problema de moitos dos propósitos é que requiren de forza de vontade e algún que outro esforzo, e diso non andamos demasiado sobrados. Bueno, pues para aprender inglés tienes que echarle muchas horas, no es aprender inglés y ya está. Por ciencia infusa non se aprende inglés. É por iso que moitos soños quedan no camiño en canto a motivación esmorece. Sempre van a baixa a mitad deles, polo menos. Dependen dun, de nadie máis. E cal é a mellor forma de conseguir resultados? A ver, eu intento que ese sean reales, porque se non chego ao ano seguinte e diste, jova, non fixe nada. Hago todo para cumprirlos. Que se uno tiene un propósito, va a estar sempre buscando ese propósito. Eu nunca me canso, eu sigo hasta conseguilo. Non o consigo, mala suerte, pero sí que vou a luchalo hasta o final. Coa xenda por estrear, repasamos as citas musicais que non podemos perder, os concertos das mellores estrelas internacionais da música que van pasar por aquí, por Galicia, nos grandes festivais dos próximos 12 meses.
As entradas para o Gozo Festival puxéronse á venda hai 2 semanas. No seu programa, Rita Ora, Martin Garrix e encabezando o cartel Maroon 5. Será o 11 de xullo. Para Gozo Santiago e para Morriña Coruña, no festival que encherá de son latino por toda a cidade. Ali estará Juanes. Vilagarcía transformarase na capital do indie internacional por obra do Atlantic Fest, cos imprescindibles desa escena, os escoceses Franz Ferdinand e os irlandeses Two Door Cinema Club. A capital do rock máis duro é Viveiro. Dende hai 20 anos, o Resurrection trae un enorme cartel do que abrimos boca con 2 nomes xigantes, Marilyn Manson e Iron Maiden. Linkin Park ten Santiago como unha das paradas da súa xira europea. Actuarán no Son do Camiño, que de primeiras confirmou tamén a Katy Perry, estrela do pop mundial, que neste seu último clip sofre unha serie de desfeitas absurdas. Humor ante os insabores eses que agardamos deixar atrás neste ano que entra, coa banda sonora dos grandes artistas que visitarán Galicia. A que xa visitou Galicia e a chuva, as primeiras precipitacións deste 2026 non tardaron en chegar. Imaxes en directo da Coruña, onde xa chuviscou. É certo que son precipitacións cativeiras asociadas, por certo, a unha borrasca de grande impacto. Despois no tempo concretamos e falamos de Francis. E tamén imaxes de Ourense con protagonismo non só para a chuvia cativeira, tamén para as néboas. Hoxe tivemos mesmo aviso por baixa visibilidade, non en Ourense, pero sí no centro de Lugo. Fíxense a situación para as próximas horas. Comeza a escampar na zona do Baixo Miño, no condado de Parada Danta, e achéganse as precipitacións tamén a esas comarcas do norte como a Mariña ou a Serra do Xistral, con eses ventos do sueste con descenso, sí, de novo descenso das temperaturas. Fíxense, Galicia claramente por debaixo dos 15 graus. É certo que mañá arrédase o frío e volven as precipitacións algo máis contundentes. E como sempre, despois de Sevilla Información Deportiva, falamos da previsión para os próximos días, destes primeiros días de 2026. Del naufragio del buque Gran Sol, en el que fallecieron 7 de sus 9 tripulantes mientras faenaban Hoxe chega aos cines Rondallas, a última película de Daniel Sánchez Arévalo, rodada en Galicia e con María Vázquez e Javier Gutiérrez como protagonistas. Conta a historia dunha vila costeira que recupera a súa tradicional rondalla despois de 2 anos de loito por un naufraxio. Esto es de madera, Luis, y aquí solo hay humedad. Están todas fatal. Luis quiere que lideres las gaitas y volver a la rondalla. Agora sí, é 2026 en todo o planeta. O novo ano acaba de chegar tamén os últimos fusos horarios. Hawái, Polinesia Francesa, algunhas illas perdidas do Pacífico. Así que se pecha o círculo de celebracións que percorre o mundo dende onte como unha gran onda de fogos artificiais e bos desexos. Quedan coas mellores imaxes deste cambio de ano. Ata mañá. وصلت هدف